As rebaixas do verán chegan antes do agardado. O comercio local da comarca viuse obrigado a adiantalas polos descontos que xa están a facer as propias marcas e as grandes superficies. Tradicionalmente as rebaixas do verán arrancaban o 1 de xullo, sen embargo, nos últimos tempos isto está a mudar. Dende hai días xa se están a ver anuncios de descontos nos escaparates de moitas tendas da comarca. O comercio de proximidade viuse obrigado a sumarse a esta tendencia, xa que as grandes marcas e superficies comezaron antes de tempo a reducir os prezos dos seus produtos. Sempre é unha lucha que temos co tema de comercio, de empezar as rebaixas antes de tempo. É un problema que xa levamos tempo tendo o tema das rebaixas, nos pasa cada ano. A xente empeza a poñer as marcas que temos nas páxinas, en todo eso, os descuentos antes, entonces é imposible competir con eso. Temos que poñelas para, por lo menos, aguantar o cliente, que non intentemos convencelo de que veña ao comercio local e non vaya ás grandes superficies ou á páxina web, vamos. Estas rebaixas anticipadas afectan tamén a facturación dos negocios. A ver, sempre nos afecta, estamos luchando sempre contra iso de intentar manter os precios, intentar non poñer as rebaixas, pero ao final é unha batalla que ano tras ano está perdida, vamos anos luchando con que se poñan as rebaixas en agosto, pero non somos capaces e, bueno, intentamos tamén poñelas agora para que a xente veña a comprar ao pueblo e, aparte, digamos, salvar un pouco a campaña de verán, que ao final tamén o tempo nos afecta e entonces é unha consecuencia tamén de adiantalos un pouco. Sen embargo, esta situación crea tamén confusión entre os compradores, xa que non todos os comercios contan xa coas rebaixas. Hai un problema, por qué? Porque un ten rebaixa, outro non ten rebaixa. Evidentemente, non se pode obligar a nadie a poñer as rebaixas antes, porque tampouco me poden obligar a min a poñelas, pero que pasa? Indirectamente, pois estamos obligados un pouco a poñelas. Entonces, que pasa? Ese cliente que vai ir a comprar seguramente vai ir a un sitio onde hai as rebaixas. Por qué? Porque lle parece máis interesante comprar con rebaixas que comprar sin rebaixas, porque o cliente xa está habituado a comprar en rebaixas. Unhas rebaixas anticipadas que chegan logo dunha primavera regular en canto ás ventas. Levamos unha temporada de primavera mala, o tempo non nos axudou, evidentemente. Se nos axudara, evidentemente, a campaña non habría problema, porque huberase vendido moito máis, porque a xente frenase se non ve o tempo seguido, ten que vir consecutivamente o tempo, pero, bueno, vamos a ser positivos dentro do que cabe, empezar a pensar que vai a vir o tempo bo e que vamos a remontar e que vai a vir xente de fora, que vai a vir a comercio, que sempre ven ao comercio pequeno e a vender. Coa parte forte da campaña de verán a piques de comezar, agarda que haxa máis movimento, xa que este período soe ser o de máis vendas. A campaña de verán sempre empeza en julio. Para nós é o tempo fuerte, empeza prácticamente a segunda quincena de xullo hasta o 15 de agosto, máis ou menos, é o fuerte de Ribeira, ti xa o sabes. Entonces aí é onde se concentra toda a maior parte de xente de turistas, xente que ten vivendas aquí, xente que non. Entonces aí é cando nós temos o subidón de que ven xente de fora e que ven a comprar aos comercios, consume no pueblo, hostelería, outros sectores, e entonces eso sí que nos axuda. Reclama medidas a Xunta ou ao Goberno Central para buscar formas de evitar que marcas e grandes superficies adianten as rebaixas sen motivo. Antiguamente empezaban despois das festas de Ribeira en agosto, pero é algo que intentamos luchar desde a asociación, desde moitos sitios. É moi difícil, porque agora hai moitísimas plataformas, internet, moitas cousas que antes non había, agora hainas. Entón, se empezan eles antes as rebaixas, estamos obligados a poñelas, aínda que non queiramos. Ribeira conta xa con establecementos que teñen produtos rebaixados no seu interior, acción a que moitos pequenos comercios recorren para non perder clientes.